No debate de hoxe sobre a loita contra a pobreza aquí no Parlamento Europeo, a comisaria Thyssen fixo un auténtico exercicio de hipocresía. Mentras veu vender declaracións de intencións para loitar contra a pobreza, a Comisión Europea sigue adiante coas políticas de austeridade e sigue facendo recomendacións do semestre para os Estados membros que no caso, por exemplo, do Estado español son un auténtico ataque á poboación. Son unhas políticas que desde o noso punto de vista constituyen violencia contra as persoas e vulneran clarísimamente os dereitos humanos. Por eso nos parece que foi un auténtico exercicio de hipocresía. Mentras estas políticas siguen destruindo emprego nas empresas, na actividade agraria, no mar. Son políticas que siguen rebaixando os salarios e creando cada vez máis traballadores e traballadoras pobres. Son políticas que non permiten á xuventude traballar, a pesar de estar moi formada ou de ser a xeneración de xóvenes máis formados que temos, non? Entón, a nós parecenos que é urxente que poñan fin ás políticas de austeridade, que fagan políticas activas para xenerar emprego, para recuperar a actividade na agricultura, para recuperar a actividade na pesca, apoiando as pequenas e medianas explotacións, apoiando a pesca artesanal e de baixura, e, por outro lado, parécenos que teñen que poñer fin á concentración da riqueza. Non é normal que no Estado español só 20 personas teñan tanto como 30% da poboación máis pobre. Parécenos que é urxente poñer en marcha a renta básica universal.